Cada ano a Concellería de Festexos de Lousame esforzase para innovar na celebración da súa festa de Entroido. Como novidade nesta edición contarán co humorista Charlie Brown como mestre de cerimonias. No eido gastronómico ofrecerán filloas, orellas e chocolate con churros, todo elaborado no momento. Como sempre teremos degustación de orellas, de filloas e chocolate con churros tamén. E decir que tamén temos unha cousa nova que sería o conductor do que o festival, vai ser o humorista e mago Charlie Brown, que xa traballou con nós o ano pasado varias veces. Entonces, bueno, fará a presentación do que é o desfile e tamén fará xogos de maxia de cerca, polas gradas e pola xente que este sentada por ali, por os acompañantes dos nenos. En canto ao desfile de disfraces, a organización promove a participación en lugar da competición. Así, todos os nenos que participen recibirán un agasallo e entre os adultos sortearás unha cea para 4 persoas. Faremos un desfile de disfraces e baile. Decir que, bueno, que este ano no desfile os rapaces, todos os que participen terán un agasallo, igual que xa que o ano pasado, e metemos a maiores no desfile de adultos. Entre os pais ou adultos que veñan disfrazados, pois participarán todos no sorteo dunha cea para 4. É un pouco a idea que sea unha actividade de familia, co cal, se os pais veñen tamén, pois que participen igual que os nenos. Haberá 5 hinchables adaptados ás distintas idades e obradoiros de maquillaxe e caretas. A previsión é contar co mesmo número de asistentes que o pasado ano, no que superaron os 400.